mantemos un crecemento sostido, garantindo postos de traballo dignos e seguros. O segredo está en que sabemos que a excelencia, a confianza e o precio xusto do noso produto só o conseguimos con empregos de calidade. No modelo cooperativo atopamos a fórmula para ser eficientes e innovadores. Innovamos utilizando os recursos con responsabilidade, dende o respeto á natureza, ás persoas e á súa diversidade. As empresas da economía social contribuímos aos obxectivos de desenvolvemento sostible e a expansión dunha economía centrada nas persoas. Para que máis colectivos aposten por modelos empresariais da economía social, temos que visibilizar as nosas fórmulas para poder vivir e traballar nun mundo máis xusto.